toda esta transformación, a min estásme abrallando. Bueno, así, a idea de hoxe é facer uns looks que teñan como prioridade o vintage. Vale. Porque o vintage agora está outra vez moi de moda, de feito agora a moda é coller un pouco a roupa dos armarios das nosas aboas, dos nosos avós, dos nosos pais, das nosas nais e darlles como un pouco un look levado ao presente. Bueno, todo isto, agora o vintage, sí, como vemos na pantalla, por exemplo, incluso na alta costura, Sí. está de moda como este tipo de estampados. Por favor, esa parece que te levantaches da cama non, co camisón. Bueno, a min gústame, teño que Gústache? decir que un tipo de vestido que eu poría, a verdade é que sí. Creo que un tipo de vintage que eu poría, que conste que isto é retro, non vintage, que hai unha diferencia. Claro. Vintage que é recuperar as cousas antigas. Claro, vintage, ou se considera vintage o que ten máis de 20 ou 30 anos de antigüedade. Vale. Consideramos antigüedade esa cando pasa os 100 anos. Os retros son pezas actuais que teñen como unha apariencia vintage. E teñen moito valor as pezas vintage? Sí, teñen valor porque antiguamente as pezas se facían de outros materiais distintos, non había tanto poliéster, había máis lã, tiñan outras estructuras, por eso tamén... Máis nóveis. Claro, o vintage máis cheira nóveis. e pesa distinto. Claro, Esa é claro. un pouco Pois nada, teremos que estar abrindo os armarios, non? Das nosas aboas, as que as teñan, evidentemente, os dos nosos avós, e recuperar. Porque é certo que eses bolsos, Lara, son fantásticos. Sí, os eu bolsos teño algún e da todo, miña sí. aboa, de verdade, dese charol. Non, pero charol, non do plastique. Claro, sí, total. O sea, a calidade é distinta e son pezas icónicas e tamén moi difíciles de conseguir porque agora como que podes diferenciarte a través da roupa que levas vintage. Claro. Por exemplo, esta chaqueta que levou que vintage, a min o que me gusta é que o tipo de conxunto que podes facer non o podes atopar a priori, non, noutras persoas. Ti recuperaches prendas de algún familiar teu? Sobre todo o meu pai. Do teu sí, pai? Encaixo máis co estilo do meu pai que co da miña nai. Ai, como se chama a tua nai? Mónica. Mónica, Un saúdo, tamén Mónica. chama. Mónica, se estás vendo o programa e queres neste intre decirle a tua filla dúas cousas. 605-946-224. Sí. Pero como podes dicir iso? Bueno, miña nai ten un estilazo, tamén. Vale. Pero é verdad que o meu pai é máis de camisas de cuadros, máis oversize, que eu encaixo máis con esa onda a día de hoxe. Sí. Bueno, ás veces tamén son máis prendas máis floxas, non? Que non son tan complicadas, non? Porque estábamos ver esas imaxes, non? Dos modelos, que, por certo, prenda superposta? Sí, as sobrecapas. As sobrecapas? Sí, lévase moito agora a levar camisas. Bueno, veremos agora en Paco esta historia. Estades preparados xa, Paco, Noel? Sí! Vamos, imos facer tambores. Non tenemos pandeireta, pues... Desfilade un pouco. Por favor, que desfilen un pouquiño, por favor. Unha volta para a dereita. Un selfie. Aí está. Mira que ben, Ya está. Bueno, a ver, ti tes que defender, Noel, esta prenda, por favor. Esta prenda? Sí, tes que defendela. Estás levando unha camisa que ten xa non vintage, porque aínda non ten 100 anos Paco, pero ten xa o seu. Así que de aquí ata esa mesa, camiña con soltura. Aí, imos. Aí está, o corpo do galego. A nova xeración. Bueno, e agora, Paco, defende esas netas. Se queren falar. Paco. Sen presión. Paco, imprímelle deportividade. Totalmente. Deportividade. Sí, totalmente. Gusta as zapatillas, Lara? Sí. Bueno, polo menos levo pantalón subido, non se lleven os calzoncillos, que esa moda sí que eu aí non... Bueno, Paco, a ver, agora imos ser sinceros. Como te atopas con isto? Siempre me he sentido muy cómodo con esta clase de ropa suelta, más no es tan formal y es para todo momento. Como te dije en la otra oportunidad, yo soy seguidor de Emilio Aragón, que fue el que rompió el molde con sus zapatillitas con traje. Estas, claro. Pues entonces, desde ese día, pues me ha gustado. Porque a pues, vosa xeración non é das gorras, Non. Verdade, Lara?
non. Ti é moito arriscas de moito con isto. Sí, pero porque vexo cómodo. Ao final a roupa é identidade e el vexo que igual está aquí arriscando nunha cousa na que se sinte cómodo e me sinto cómodo. que a defende. Pero por que os nosos galegos custalle moito poñer as gorras non en riba da cabeza e en cambio os norteamericanos van sempre coa gorra posta? Ti que pensas, Paco? Home, a mí sempre me Teñen máis gustou... pelo, non pelo? A mí sempre me gustou poñer a gorra. Unha temporada que non usaba, e xa pode ver como teño a cabeza, perdín o pelo, entonces sentí moito Que cubríaste. Exactamente, por cubrirme, porque se me quemaba moito. Entón acostumbreme a usar esta clase de gorras e teño unha colección desas de propaganda que che dan. Claro. Entonces, como me sinto cómodo, é a roupa que uso. Como che parece estas dúas combinacións? Porque sí que sonan arriscadas, Lara, poñer unha camiseta por riba dunha camisa. Ti pensáchelo algunha vez? Sí, Sí? sí, o penso. Non o faz porque non queres ser o primeiro. Claro, Por aquí que? está o tema. Porque non tes a capacidade de facer chegar a esa xente. Pero se xa tes un nome no mercado e o faz, entón podes crear unha tendencia. Claro. A tendencia non a podo crear, porque eu quero facelo e me dirán, mira que home, ese que bello, repugnante, Os mira teus como amigos está agora, facendo. se te están a ver, que dirían, Paco? Pois están todos tirados no chan. No chan. Ríndose. Se están rindo. Pero que malos! Sí, non os porque nos coñeces. E ademais non chamarán, porque dirán, bueno, cando veña, ímolo poñer de volta e media. Como chamen malo. Non, xa me pondrán a mí a caldo o martes. O martes me van a poñer a mí a caldo. Tes parella? Sí. E que dirá a parella? Pero a verdade, non podo pensar o que pensa ela, pero creo que... A parella que se ve gustará- o programa agora, por favor, que chame, tamén. Eu creo que lle gustará. Sí? Sí, sí. Sabes que se non chaman é por vergoña, eh? Non é, quizás as rapazas quizás chamen, quizás a muller non me chama, a dona non me chama porque si ten vergoña. Vergoña. Sí, ela sí. Pero Ela- para calquer cousa, hasta para dar unha receta. Ela vísteche? Ou ti elises a roupa? Non, eu trato de elixir a miña roupa, pero cando é unha cousa xa especial, ela se me pon a roupa encima da cama. Xa me deixa... Por qué? Porque eu son como home normalmente. Máis despistado, máis... Non, o home é o mástil, e a Claro. muller é a bandeira. Ai, que Claro, bonito. claro. Lara, que opinas? Bueno, A nova xeración, Noel? Ti tamén, ti eres o mástil. Non sei. Non sabes? Non sei, porque eu tamén elijo moito a miña roupa, entonces... Non te deixas? Non me deixo. Non? Non. Tes parella? Teño parella. E a tua parella comparte a túa forma de vestir ou viste de diferente maneira? Compartimos bastante. Compartides. Sí, intercambiamos tamén moito, compartimos moito roupa. Bueno, así como que- te sintes con esta roupa? Eu, perfecto. Sí? Porque esta camisa de Paco xa cando a vin, cos colores, quedame genial. Fíxate que ás veces creemos, non, que as xeracións non comparten a moda. Hasta lle pedín a chave de casa. Non me digas. Ai, que vai coller a parella. Porque se o mástil, terá que buscar a bandeira. Ai, que malas son, non o están pillando, non o están pillando. Bueno, Lara, a ver, esperabas este resultado? sí, esperaba así un resultado bastante guai e creo que o temos. E creo que ambos o defenden e ambos se sinten como ben, ¿no? Para... Bueno, pues isto merece un forte aplauso para Lara, por intrépida, Paco e Noel, de verdade, graciñas. Graciñas de corazón, graciñas. Bueno, pois